Vale, pois moitas gracias, alcalde. A verdade é que a Xunta de Galicia, no ámbito da Consellería de Educación, ten un enorme parque inmobiliario. De feito, somos o maior propietario de Galicia de la perspectiva de inmobles. Temos máis de 1.600 edificios. Máis de 1.600 edificios cunha idade media entre 45 e 50 anos, que obviamente é necesario intervir de diferentes xeitos, con diferentes intensidades, en todos eles para conformados e para que teñan as situacións de confort, de habitabilidade, acordes coas necesidades do alumnado, do profesorado e do conxunto das comunidades educativas de todos os centros educativos. Estamos vendo un exemplo, este é o Colexio de Portonovo, onde de modo progresivo levamos facendo diversas intervencións, basicamente para iso, para mellorar o confort, para adecuado ás novas tendencias pedagóxicas, para, en certa medida, facer un millor espacio para que se poida desenvolver mellor a actividade educativa. Fai moi pouco tempo, dicía o alcalde, fixemos unha rehabilitación integral cunha perspectiva enerxética, para forros enerxéticos tamén, que supuxo daquelas un entorno de investimento en torno a cerca de 1 millón de euros, non? Hoxe estamos a pique de rematar unha segunda intervención que basicamente está orientada pois a mellorar a accesibilidade deste centro, con ascensor, baños adaptados, rampas exteriores, xunto con outra serie de reformas que acadan todas elas unha cantidad económica tamén en torno a 250.000 euros. Creo que é un investimento necesario para ter os espacios ben adecuados, e son investimentos que non se fan dun xeito aleatorio, senón que se fan priorizando as necesidades, priorizando as posibilidades económicas que tamén ten a Xunta de Galicia para intentar ano a ano ir millorando. Todo isto se sustenta nun plan que aprobamos precisamente fai 4 anos, o Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, que foi un plan que de algún xeito que quería era adecuar e poñer en marcha unha serie de intervencións para adecuar os espacios educativos ás novas tendencias pedagóxicas e tamén naquele momento da perspectiva sanitaria, porque coincidía nun momento vencellado coa epidemia coa pandemia do COVID. Este plan o estamos desenvolvendo cunha gran intensidade. Dende o ano 21 que aprobamos ata hoxe, o ano 25, transcurrido en 4 anos, temos máis de 3.000 intervencións no conxunto de Galicia, temos 1.600 edificios, e son intervencións de moi diferente tipo, dende obras máis pequenas, ampliacións, novos centros, reformas integrades, reformas enerxéticas, melloras de accesibilidade, en definitiva, máis de 3.000 proxectos de millora física dos espacios educativos que supón un investimento para o goberno autonómico de máis de 330 millóns. Pensamos que é un diñeiro necesario, que nunca chega, obviamente, pero que é necesario para poder adecuar pois, a nosa planta educativa, como se digo, máis de 1.600 edificios, pois as novas necesidades pedagóxicas e tamén, pois, de algún xeito, ir millorando, ir ampliando, se é preciso, ir reformando pois estes edificios onde pois os nosos xóvenes, os nosos mozos e mozas, nenos e nenas, pois están formando pois para facer unha Galicia mellor. Eu sempre digo que a Galicia de mañá en gran parte depende do que fagamos hoxe nas aulas, non? E por iso é moi importante que os espacios educativos estén nas mellores condicións posibles para que a actividade do profesorado, do personal de servicios e, por suposto, dos nenos e nenas que aquí están, pois estemos coa maior sensación de confort posible e dentro dunhas condicións arquitectónicas e físicas o mellor posible. Co cual este é un proxecto máis que vai estar para mediados, finais de setembro, pero o balance conxunto de intervencións nestes 4 anos pois arroxa unhas cifras pois moi importantes, non? E eu nese sentido quero agradecer pois a participación e a colaboración que en moitas ocasións fan os concellos, sobre todo nos centros de infantil e primaria, e tamén agradecer o traballo que fan os técnicos da Consellería, porque hai intervencións pequenas e hai intervencións grandes, pero a tramitación administrativa, todo o que ten que ver ca xestión, etc. É un inxente traballo que se fai pois digamos, co máximo cariño posible para que os nosos nenos e nenas pois estén, como xa digo, nas mellores condicións posibles.